Xa estou. Bueno, a ver, moita pinta de gandeiro non tes. Parece que vou a escena dun crime. A ver, tapa os peliños, estás perfecto. Parece o de Breaking Bad. Vamos a recoller unhas poucas berzas, que é o que facemos todos os días. Damos as berzas, despois damos de comer, recollemos os huevos e acabamos facendo ovo. Pero como se non coche. Home, os carros eran fai uns anos, ahora xa temos coches. Non temos coches. Eu parezco un espermatozoide así vestido, David. Que beleza de berza, eh? Isto casi pa San Valentín, eh? Colles, tiras por aí para abaixo, así, fíjate. Ah, vale, moi A fácil. ver. Esa tarea vale. Bueno, pues hai que recollelas todas. Pero como todas, David. Todas ao final desta siesta, ao final? Todas, todas. A vida do gandeiro é unha vida, digamos que sacrificada, e a vida moi gratificante. E agora estamos na fase do sacrificio. Sacrificio, non? Es una lata el trabajar. Todos los días te tienes que levantar. A ti isto parecete gratificante? A ti non? Mira, Bueno, vamos. me vai a feixe, eh? Non saleu moito resultado, En comparación con o noso tamaño. Eu non me damos brazos máis. Sempre tes unha excusa para todo, eh? Todo. Chegou a hora da verdad. A mí é a parte que máis me gusta. Non te me despistes, mira. No. Esto fais así. Sí. Botamos de así, tal. Vai botando aí. Non lle poñedes nove? Non, lle poñemos Que nove. decepción, eu pensaba que lle poñedes No, a ver, sería imposible poñerlle nome a todas. Pero son bastante diferentes entre elas. Estou vendo unha que se parece a Brigitte Bardot. Ei, Brigitte. Bueno, David, ahora xa queda menos para comer o agua. Pero mira que teño aquí. Pero non lle falas ás galiñas como tiño o típico, non? Pasad pizzas, veña, pasad por sitio para outro, vamos para outro sitio. Non lle falas así, as pizzas. Eso ahora xa non se leva. A galiña o que fai é, mira, suba aquí, a Sí. estribada, Sí. dá un saltiño para aquí, anda por aquí e metes aquí. O sea, fai un pouco de crossfit antes de... Pónsela cómoda, relájase de estrés e pon o viño. Hai que collelos con moita delicadeza. Sí, claro. que isto é un produto que rompen fácil. Está guai que me aclares, David, que os ovos son frágiles. Son de ciudad, pero non tanto. Bueno, Ata aí pero- chego. Mira que ovos estou collendo aquí, me ganan, mira aquí, mira que ovos, candeliña. E por que teñen algúns? Porque os teus non teñen o código ese... Porque o ovo non sale co código posto da pizza. que sí. Eu pensaba que sí. Temos aí a tixola de ferro para coller a recompensa que hoxe ben ganada tes. Capitán, Sí. estamos na última fase. No. Aquí fai ese... Hombre, amigo, Vou facer 3 ovos de un en un. que son a euro, eh. Isto vai saltar moitísimo. Veña, Tes un escudo. ve allí dime. ¡Ah! Mira. Saco, xa vale para saltar, saco. Como ves? A ver, está bastante ben. Bastante ben. Teño que partilo así e probar a yema. Buah. Aquí moita xente comio, pues, comémolo crudo. Eu son un Sí? deles, sí. Nós facemos así. Atende. Hai que mover así. Que rico, David. É que eu prefiro o meu este así que xa fritido. E era de huevos fritidos, eh? Sí? Sí. Pois eu tamén son de ese tamén. Para ser gandeiro hai que ter ovos. E, bueno, e galiñas tamén. E para ser un bo labrego hai que saber agarrar o nabo para despois apañar os grelos. Que é o que imos facer agora. Téñome que transformar nun labrego. E ti, que sei que eres unha experta, ti me miras moito arriba abaixo e ti non te fías moito de mí. Fíome, pero non che vexo moi boa pinta Moi boa de, traza. de labrego, Tens un pouco que corregirte. Bueno, o de ir co cuchillo na man que é unha Bueno, amenaza. a cuchillo é porque iba aos grelos. É o que veño a facer eu hoxe, creo. Non me digas. Sí, porque Pois traes boa traza. Tes boa pinta. Veña, vamos Veña. xa. E ti xa os ves, xa sabes cal está bon. Madia leva, xa se me van os ollos a eles. Sí, xa se van os ollos aos vos. Xa se van os ollos aos vos. Porque fíjate que eu non ni sabía que era o mismo o grelo que o nabo que a naviza. Non sabes. Mira, Non sabía. Pois mira, este é o nabo. Ese é o nabo. Te los nabos localizados, todo. Todos. Teños tan vistos todos os días que xa non me fai falta. Estás cansado Os de ollos ver cerrados, sí, todo. Teño nabos hasta na sopa. Esta sería a naviza. Este xa é. E vou Este xa é apañando un eu grelo, así.
Este son Isto xa- un grelo boa, Ese é un grelo bon, Vouche recoller os grelos que ti me mandes. Moi Se me ben. ensinas. Sí, enseño. Ui. Non pasa nada, non pasa. Vamos logo coller unha caixa. Cal é a técnica que ti sigues para cortalos? Escollo os mellores sempre, os máis desarrollados, os máis grandes. Así. Ves? Aquí tes. Pero casi é un corte de ciruxana, xa o tes medido. Xa, o coitalo xa sabe por onde adi. Bueno, eu estou aquí mirando, pero eu teria que aprender eu. Bueno, pois mira, eu ter mucho da caixa Moi ben. e tu... Casmás. Casmaos, Oye, claro. dale, O casmás. coitalo se queres. Así mismo. Ai. Veña, ahora sácallas vellas. As vellas estas non valen. No, xa non fai falta. Así, agarra isto que xa é o que é. Xa está, Ah. pero non sei. Tú polan robe, pero fa aquí... Tira eso xa, que Esto non va. tiro. Claro. E no chan. É logo. Ah, bueno. Só una. Quites outro, velo aquí tes. Ai, sí. Mira, eu estou encantado porque mira cantos apañei. E ainda son as 11 da mañá, tes moito día por diante. Sigue por aí abaixo. Aí neses vos cae aí. Pero vou caer. E agora Ei. buscalle o ollo e paña. E aprende. Ai, Dios mío. Hai que poñelos ao xeito. Así. Ah, vale, Así, ordenadinho. así. Vai, te veña, vai recoller. Vale, por aquí daquela. Vou por estes de aquí. Sí, sí. A ver como faz. A Jesús. Eso non vale para nada. Aquí non haberá bichos. No, no. Oh, Dios mío. Ai, Jesús. Pero eso non vale para nada. Pero- Eso isto colle lo peor. Pero que eu estou facendo o mellor que podo. Aquí hai un bo. Pois veña, collo. A ver, escollo. Este non vale. Selecciona. Esa non vale. Esta Esa tampouco. tampouco. Estas dúas tampouco. Claro. Este vale. Eso xa vale. Ah, menos mal. Veña, unha. Sigue, sigue. Sigo, Sigue por aí abaixo. Bueno, Rosita, teño os Dime. pés mollados, a espalda reventada, pero mira que Dios, maravilla. non sei de que. Bueno, ahora xunta así máis ou menos 1 kilo deles. No, tanto No. non. No? Tanto non. Toma, a ver. A ver. Así, cara para ti. Aí. Aí. Clavao. Clavado, Vale, vou facer un. Ahora collo. Así. Sí, a ver. Logo, Oi, os discípulos salen dos vos maestros. É que ti és a mellor maestra Claro. de todas. Pois ahora hai que vendelo. Ahora hai que vendelo, claro, para sacar os cardos. Veña, e hai que berrar algo en concreto. No, o que pase xa che os pillará. Que os vos que son... Xa verás que os vendemos todos. Sí. Mira que tráfico. E logo, Cuidado que hai pasa que unha ter tía de cuidado, coches. hai que ter cuidado. E ahora quedo aquí, non? No, pon os grelos aí. Eu pensaba que era para sentar eu. Quedas aí a ver se pasa alguén a apartar da carretera. E non berro nada. No, Grelo, grelo. Non che fai falta. Pero que pasa? Quedo eu só aquí. E logo, eu teño que ir. Non me deixes aquí só. E logo, que eu teño que ir facer máis, veña. Aquí estou vendo moitísima xente que Moita, pasa. Muchísima. E ainda rís de mí. Aí vai. Non che vai quedar un, co vos que son. Grelo! Grelo, non rías, Grelo! Nabo! Teño nabos! Nabo non teño grelo nada máis. Grelo! Sigo sendo eu, Despois de recoller grelos e recoller ovos, toca recoller... Toca recoller... Uf, pero... Que estás facendo? Estou traballando. Estás traballando? Con esa roupa? E que queres que faga? Primeiro, para traballar hai que poñer roupa adecuada. Que pasa, non se pode ir a traballar elegantemente, Antonio? Home, poder podes, pero non creo que che vaya moi ben. Non. Despois ir tomar unhas cervezas. Vale, daquela poño eso. Sí. Bueno, pues vou cambiar. Vale. Quedaste aquí... Eso. Antonio, mira pa aquí. Estou eu xa de... Parezco o dono da granxa, eu non? Que pasa, chavalas? Como estades? Aquí estou. Daquela estás disposto a traballar? A ver, Sí. eu teño que transformarme nun home do rural. Porque vos sabedes se son femias ou machos xa solo con miralas. Ti miralle para a cara. Pero como pa a cara, Antonio. Pois da cara miralle para o cu. Bueno, o puxa é máis fácil. Estaba eu notando que botan unhas ventosidades todo o rato criminal. Non empeces con eso, que xa están os políticos a ver si que pagamos impuestos por culpa das ventosidades. Sei que polo metano. Metano, porque aquí chai un pouco a... Calquer día metes a vaca no coche e tes un Fórmula 1. A traballar, que é moita Vale. hora, que estamos perdendo o tempo. Ti non te asustes. Estes son os pais de todos os porcos que temos aquí. Pero por detrás están Sí. inflamados, ben,
Están inflamados porque este non tuvo moita acción esos días, entonces... Ten un asunto cargado. Ten un asunto cargado, claro. Si ti tiveras eso, como camiñarías? Caminarías así, ¿no? Nunca estuveron con unha femia. Estes ven o canal ese que se botaba antes na Plus, non? Vale. O codificado. E que hai que facer agora? Limpiarlle isto, a basura que ten aí todo. Non saques isto de aquí, Sí, sacamos. Pero como vas a sacar, Antonio? Eu méteme detrás de ti. No. Non pasa nada, hombre. Pero como non vai pasar? Mira que cabeza ten, coño, parece un cabalo. Agora vamos de abrir. Para. Por onde vas a abrir, Antonio? Pola porta. Vente. Ui. Vente. Ala, viña. Ahora collemos o carretillo e limpiamos eso. Tes carné? Po carretillo? Quitaronme 6 puntos outro día. A ver, bueno, aquí non te ven mal, será que veña tráfico por aquí, é malo. Sabes isto que é? Un garfo. Un garfo. O de Peter Pan. Un jabillo. Un jabillo tamén, va. E quero traballar na aldea. Ai, Dios mío, querido. Son da Coruña, pero que lle pides, son? Onde tu veches hasta ahora? Estivemos en moitos sitios, pero No, o resto da vida. A ver, non vas pisando huevos. Ti pisa, e colli, e cargas así. Vuelta, parta. E botas no carretillo. Vale, estou-te deixando aquí o cubil. A ver, Vale, perdón. E botou dentro do carretillo, Ai, así sí, que me está caendo fora. Bueno, daquela que xa está así, isto... Xa está. Mira que limpieza. Podese comer enriba deste chan. Pois daquela deixote aí e comes ti aí, a ver. Que vou tomar a cerveza, cando acabes, ves onde a xunto miña, vale? Hasta que acabes, David. Bueno... Perdón. Antonio! A ver, David, xa tomei a cerveza. Non, xa vexo. Xa estou cansado de estar aquí ao sol. Si, aquí que traballen outros, non? Parece un lagarto. Veña, espabila. Isto que fago? Basculo aí, veña. A ver, sei que non sabes vaciar ben. Pero, a ver, eso non... Cando non é así, dáselle camán. Camán, hai que ser camán. Camán vou lle dar, sí. Agora que xa podo tomar a cerveza, a cara. Hai máis cousas que facer o que non acabamos. Podemos subir eu e levasme ti. Pois veña, súbete aí. Aí, agora sí. Veña, coño. vamos. Así se traballa mellor, Antón. Ves? Pero así non levas cerveza, Temos que cambiar aínda aquí unhas porcas. Hai que sacalas daqui e botalas alá na cuadra. E vaille dicindo xa. Perdón. Tens que ir para, se podes, para o lado de lá. Non fai moito caso. Non? A ver, se yo digo un coruño, vamos a ver, muévete de aí. Tampouco fai caso. Que nos vamos pa'l quel, Que nos tía. vamos para qué? Que te vai mover de sitio. Hai que abrirlle a porta desde aquí. Ti espera aí, para que non escape. Pasa para atrás. Pasa. A ver se me vai botar a min. Ala, vamos. Veña. Pero eu non quero facerlle mal. Leva pa lá. Veña, que... veña. Va, perdón, perdón. Pero chégate a ela. Perdón, amiga. Perdón eres ti. Pero por eso, pero... Gracias, guapa. Mira que cutén, máis bonito. Para facer twerking. Vale. Outra. Veña. Pero mira de que grifo aquí. Abrir unha presa. Por ali, por ali. Ponte por ese lado. Pequeniña. A ver, Pero mira como me fixo. Mira que se che ven a outra de volta. Veña, pero non te enfades, non te enfades. Estás aí. Están a gusto. Bueno. Xa fixen todo. No, quédanos outro choio. Que choi? Un pequeno traballo con macho. Con macho un pequeno traballo. Soltas que tremar así camán, No. Gracias, Sube. No, vente pa aquí, Gracias, Antonio. Vente pa Un aquí. placer. Hostia. Perdón, gracias. No, aí, che. Non hai cerveza, Ahora venme malo. Venme malo. Merda, pisei outra. Solo ya hai que aguantar un pouco. Buah. David! No! As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia. Oye, un pouco de bachata, un pouco de cumbia, máis da cobra dominicana desta que teñen Ai, moito me gusta esta música. Moito me gusta tamén a bachata, a cumbia, bueno. Sabe, José Antonio, o gacho, ao principio. Vou pasar aquí. Ai, Dios mío, moito teño bailado, 14 é o patrón aquí. Un tema aquí unha festa que ni María Santísima. Como en aquí, 500 personas churrasco. Neste saltón, ou crees que non?